sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo teu azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude e outra latitude, non deixo de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Caros cumios. Sabiades, nenos, que durante milenios o home lle estivo medo ás montañas? Un medo irracional ao descoñecido. A esas montañas que formaban unha barreira que dividía Europa, e aqueles que se aventuraban polas súas abas eran presa dun temor supersticioso a que seres maléficos puidesen morar naquelas paraxes inhóspitas. Non había por que ter medo. Ti asustaríaste. Burlaste de min, ter medo eu. A historia verdadeira do alpinismo comezou no 1492. Quizáis esta data vos recorde algo, rapaces. No 1492 Cristóbal Colombo descubriu América. Sí, tes razón, pero isto ocorreu en Francia. O rei Carlos VIII mandou chamar un dos seus homes de confianza, o capitán Antoine de Ville. Non quero que esas montañas descoñecidas nos sillen, nin que todos os meus vasalos treman ante elas. Escollinte para axudarme a resolvelo. Forma unha expedición e explora os cumios. Despois venme facer un informe, un notario real a te acompañar para dar fe das túas fazañas. Majestade, aquí estou. Velaquí tedes a expedición en marcha en Guasón. Ben vedes que o equipamento pouco ten que ver co dos alpinistas actuais. Levaban picos para cortar pedras, porque, quen sabe, quizáis encontrasen material para construir igrexas. Tamén ía un fabricante de escadas porque podían facer falla para escalar. E, ademais, todo tipo de artesáns. Soldados por se había perigo, e xente da igrexa porque sabía que protexer do demo. Esperen. O impresionante é que algúns deses homes conseguiron chegar ao cumio do Monte Eguille a máis de 2000 metros. O capitán está no alto. Para dar fe debe reunirse con el. Quen eu? Alá arriba. Pódolle deixar a escala. Non, mellor espero aquí. Como notario do rei testemunho que no mes de xuño do 1492 o capitán Antoine de Ville chegou ao cumio do Monte Eguille no macizo de Dauphiné a máis de 2000 metros de altitude. E así foi como empezou a conquista dos cumios. Durante séculos o home escalou máis e máis alto, por camiños cada vez máis difíciles. Houbo algunhas desgrazas, pero nada detivo aqueles homes intrépidos. Xa estamos na conquista do Himalaya. No 1950, dous franceses, Maurice Hersault e Louis Lachenal, chegaron ao cumio da Annapurna. A primeira vez que o home chegaba aos 8000 metros, pero aínda lle faltaba escalar o cumio máis alto, o Everest, de 8848 metros, o teito do mundo. No 1953 saiu unha expedición británica desde Katmandú, no Nepal. Tenzing Norgay son o seu guía, o seu xerpa. Edmund Hillary, son alpinista. John Hunt, oficial da Armada Británica e xefe da expedición. Estes son algúns dos homes que nos acompañarán. Saímos mañá, así que teñen tempo para visitar Katmandú. Acompáñenme.
Que é iso? É pelo dun yeti, é moi malo. É a cabeleira dun yeti, unha peza rarísima, pero a vostede deixolla barata porque é un entendido. Mire a máis de preto. É curioso, son pelos auténticos. Vin algo parecido a isto nuns debuxos. Dígame, de onde procede? Dun val na aba do Himalaya, preto do mosteiro de Bedin. É moi valioso, pero a vostedes fagolles un prezo especial. 1000 rupias é unha miseria. 500, ningunha máis. Non é posible, señor, os yetis son moi escasos. Hoxe en día case desapareceron, pero por ser vostedes deixollelas 900. 600. Veña, deixe de relear. Non nos queda máis remedio que levala. 800 é unha peza única. 700. De acordo, pero non gaño nada. Aquí ten vostede. Patel, tes que ir buscar outra cabeleira. Agora mesmo, papá. Espera, primeiro hai que cortarlle o pelo. Xa está, unha cabeleira de yeti. Non debe facer iso, señor Hans. A xente tenlle medo ao yeti. Agora témonos que preparar. A pista acaba aquí. Hai que seguir a pé. A paisaxe é magnífica. Sí, pero aínda queda moito. Veña, arriba. Marchamos. Estamos cansos. Necesitamos descansar, ademais, vai calor. Ai, pero non se enfade, xefe. Coidado! A súa picadura é mortal. Escoiten, aquí hai que pasar de un en un. Teñen coidado. Agora vostede. Pois non sei de que servin. Vamos. Miren isto. Xomolangma, a deusa nai das neves, o Everest. O teito do mundo. Endexamais ninguén chegou ali. Intentou no moita xente, pero a maioría deles morreron. Estou contento de que chegase. Toma, animaliño. Oi, ai, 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 oi, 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 oi. Iso é Tianboxén. Ese é o seu mosteiro, miren. Sentade, nenos. Hoxe vou vos falar de Xomolangma, a deusa nai das neves. Álzase cara ao ceo máis alta que a calquera outra montaña. É pura. O único que a pode alcanzar é o vento e as folerpas de neve. Ningún home pode acceder a ela.
Por que non se pode acceder a esa montaña, mestre? Nada pode vivir ali, non se pode respirar. Mesmo lles custa traballo aos voitres, as únicas criaturas vivas que se achegan. E desde logo tamén o Yeti, que é unha criatura misteriosa 100 veces máis forte que un home. O Yeti? Sí, mira. Neste cofre está a única prova irrefutable da súa existencia. A prova? Sí, a prova. Deixenos vela. Non vos quero asustar. Poida que cando sexades grandes. Sí, querémola ver. Non temos medo. Iso son todo contos. Eu nunca vin un Yeti. A xente do mosteiro viuno. Ás veces óense berros. Outras veces teño unha visión. Silencio. Achéganse uns estranxeiros e veñen conquistar as nosas montañas, igual que a outros o intentaron antes. Poida que estes o consigan. Podedelos ir ver, nenos. Estamos a 4.000 metros de altitude. Os habitantes desta aldea son amigos meus e han nos deixar montar o campamento para que nos vayamos afacendo. Ben. Chacacheu, Lía. É un dos meus sobrinhos. Veña, voulles presentar o lama. Esperábamos, amigos. Teño entendido que ides escalar o Xomolangmá, a montaña que chamades Everest. Xo intentaron moitos outros, por que facelo outra vez? Por que escalar esa montaña? Porque é a máis alta de todas. As miñas visións mostráronme que poida que o consigades, pero coidado, están o frío, o vento, a neve e, sobre todo, o Yeti. Existe de verdade? O esqueleto da man dun deles. O Yeti é metade home, metade simio e así de alto. Ocúltase dos homes e caza animais para comer. Vostede viu algún? Nunca. Pero Gupta sí que viu un o ano pasado, non moi lonxe daqui. Verdade, Gupta? Que o segundo. Vostede cree que son certas esas historias sobre Yetis? Creo que non as hai que tomar á lixeira. Voulle amosar algo. Esta é unha marca fotografada na neve a 6.000 metros de altitude. Decátase do tamaño do pé. O polgar tórcese curiosamente cara ao exterior. Esta é a fotografía dunha cabeleira como a que compramos. E este é un debuxo feito por un experto a través de testemunhos. Mide uns 2 metros, así que non é de extrañar que dea medo. Daría calquera cousa por ver un e enfrontarme a él. Non estaría mal levar unha pel de Yeti, sí. Pero díganos, mestre, existe de verdade o Yeti? Moita xente di que o viu polos arredores do Himalaya, nenos. Tamén lle chaman o abominable home das neves, pero quen sabe? Por favor, díganolo, mestre. Existe o Yeti ou non? Esperade, xa o veredes, pero non esquezades que a expedición foi para conquistar o Everest, a montaña máis alta do mundo, e non para encontrar o Yeti. Aqueles homes instalaron o campamento preto do mosteiro. Ali prepararon o ascenso, porque o Himalaya é perigoso, moi perigoso, mesmo máis ca... Co Yeti, verdade, mestre? Pois eu sigo sendo un pouco escéptico. Tenzin, por favor, pregúntalle ao teu sobrinho como viu o Yeti. Podo intentar. Ei, Gupta! Iki ni oje. Kiu que nepa. Di que na primavera, cando estaba apañando moras, un Yeti saiu do bosque gruñindo. Gupta tivo medo, soltou a cesta e saiu correndo. Agochouse detrás dunha árbore e viu o Yeti collerlle a cesta e comelas a moras. Cando as acabou, sacudiu a cesta, tirou no chan e marchou tranquilamente cara ao bosque. Yeti, Yeti, Yeti! Por que non lle preguntas se quere unir á nosa expedición? O que te ajo. Di que se tamén pode vir o seu amigo Topki. Pois claro, dille que de acordo. Estamos ao pé do glaciar. Estableceremos o campamento base aquí, a 5.000 metros.
E aquí o campamento 2, o 3 e o 4 a 6.500 metros. O campamento 7 a 7.500 metros. E o campamento 8 no Esporón, a 8.000 metros. Despois xa veremos. Aquí hai uns pelos, mirade. O Yeti pasou por aquí. Témolos que tirar. Dan moi mala sorte. Outra vez o Yeti. Como isto siga así, vou acabar por crelo. Vou admitir que esa criatura existe. Debería vivir no bosque e meterse nas montañas, xa que a pegada encontrárona na neve. Grazas. É seguro que existe o Yeti. Xa veremos. Agora hai que dormir. Que ocorre? Que pasa? Hai unha tormenta ou que? É o Yeti. É o Yeti. Marchou por aquí. Mirade. Xa veremos mañá. Cóllenos de camiño. Non hai rastro ningún. Vamos seguir por ali, cara ás montañas, vamos. Yeti! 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 Por ali! Vamos. Iso nada, nós quedamos aquí. Non queren seguir. Teñen demasiado medo. Non importa, seguimos en eles. Ti acompañas? Sí. Vamos, grazas. Ben, eu quero velo. Yeti! Yeti! Ali! Oh. Ben, esperad aquí. Vou botar unha ollada. Gupta, ven comigo. Oh. Yeti! A ver. Oh, case non se ve nada. Logo vai anoitecer, temos que volver. Veña, vente, axiña. Unha cría de oso, e criamos que era o abominable home das neves. Volve o meter na cova. A nai non debe andar lonxe. Veña, deixo aí. Solta o osiño. Veña. Ai. Tivemos sorte. Veña, hai que volver. Dime, vístelo. Existe de verdade? O Yeti non sei, pero os osos do Himalaya existen de verdade. Diso estou ben seguro. Ese debe ser o camiño. Hai no que intentar. Demasiado perigoso. Haberá que buscar outro paso. Oh. Non temos a escolla. Non hai máis posibilidades. Temos que pasar por aquí. Estás ben? Sí, podesme subir. Oh. 6.500 metros. Estamos no campamento 4. Teremos que baixar para recoller o equipo e as provisións. Mirade.
Son as provisións que deixou a expedición suiza que veu o ano pasado. Chocolate. Oh. O chocolate dá moita enerxía. Estamos a 7.500 metros. Temos que poñer as máscaras de oxíxeno, senón non imos ter forzas para continuar. Sí, sí. Xa case estamos. Crees que daremos chegado? Estamos a 8.700 metros. Estamos preto e lonxe. Como mínimo farán falla 3 horas para chegar e 3 para volver. Casi non temos oxíxeno e estamos esgotados. Sí, é mellor dar volta. Estamos completamente esgotados. Imos baixar. Agora tócavos a vos. ...5 graus baixo cero e quédanolo o oxíxeno xusto. Mellorou o tempo. Temos que subir agora ou nunca. Imos aló, amigo. Vamos. Pero antes temos que comer algo. Hai que repoñer forzas. Está o Tíbet. Acamparemos aquí. Ves, aínda se pode respirar a 8.500 metros. Sí, pero para dormir vai nos facer falla o oxíxeno e non nos queda moito. A nos facer falta 1 litro por minuto. Espero que haxa dabondo. Veña, vamos. Hai 800 litros de oxíxeno. A 3 litros por minuto significa que temos para 4 horas e media. Debería ser abondo, pero moi xusto. Que facemos? Por alí. Vou no intentar. Tócache, Tenzin! Axúdoche eu! Ese é o cumio, 8.848 metros, o Everest.
Que fazaña, nenos, unha fazaña magnífica, e máis para aquela época. Aínda que nos nosos días non é que sexa un paseo subir ao Everest, é certo, pero crédeme. O home sempre a buscar Himalayas novos que conquistar. Xo veredes. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando